Somos a HJS Automation International en Shenzhen, China. 15 anos de experiencia en automatización industrial. Este é o noso robot Delta. Operación de recollida e colocación de alta precisión. Amplamente utilizado na montaxe de pezas electrónicas e de automóviles. Industrias de transformación, clasificación e envasado de alimentos. Especialmente a solución perfecta para a industria de envases. Este produto é pequeno e exquisito, rápido e grande carga útil. Aceptamos pedidos OEM. Ofrecemos solución personalizada. Congratulámonos coa súa consulta. HJS Automation, mellora o traballo e a vida.